anda, baila agarradinho, para que pasemos un entre juntinho. Despacinho, vimos un dofrete a festa con ritmo. Si son queres cantar, vai un asubío, para animarnos traemos o viño. Vimos de Marcela con boita ganarme. Se chova que chova, se orvalla que orvalle, dicía a letra, os do fuelle que teñen fol, que teñen fuelle, pra moito tempo, fol, fuelle e foles, moitos fuelles, porque esta agrupación de Maceda conta con 40 membros, entre os que hai unha boa recua de acordeonistas. Temos con nos hoxe os do fuelle, Alberto Uteriño e Tito González. Alberto, que tal, benvido. Hola Tito, que tal? Estábamos dicindo eu que cando me pasaron por primeira vez este vídeo, quedei alucinado coas cousas que facedes en Maceda, porque o vídeo é dunha factura impecable, vai a grabación máis bonita, non? Aquelo tuvo que ser un lío tremendo facer iso. Sí, home, foi o ter que xuntar a xente en tres horas, foi o que durou a rodaxe. Despois, o traballo é de recortar todo, colocar todo, axustar a música, sí. Pero a xente dixemos, vide que vamos a fazer unha festa, non podemos meter a todos os seguidores que temos, porque o aforo do patio do castelo é moito, sí, moi pequeno, e non poderíamos. E viñeron os máis animados, a xente, sobre todo despois dos pinchos, que houve como uns pinchos, aí se nota, forza, a segunda parte, ¿no?, do vídeo se nota. Parando de pinchos, Tito, contastes ademais cun cociñeiro famoso, con colaboraciones espectaculares, o campeón de BTT, sí. Sí, sí, sí. Tedes moito chamado, tedes moitos amigos. Bueno, é xente que son veciños nosos, sí, ali, o Carlos Parra, que é o que gestiona o Castelo de Maceda. No vídeo sae pues, cortando xamón, pero comendo tamén. Sí, é un gran colaborador noso da agrupación. Sí. Bueno, por que hai tanto acordeonista en Maceda? Que é unha cosa que me pregunto. Porque se empezou cun grupo de acordeóns. Empezou sendo un grupo, sí, de acordeóns. Con 8 acordeóns, e despois, bueno, ano a ano, pues, foi aumentando, xente que nos íbamos de cenas e facíamos actividades así pouquiño, pouco a pouco, e cada ano pois fomos a máis. Antes de que me contedes máis sobre a asociación, quero saber algo máis desta versión. A quen se lle ocorreu facer a versión da canción do verán? Non, vamos, do verán e da década, prácticamente. Pois, pues, bueno, como a cousa no mes de maio prometía que iba a ser a canción do verán, xa había habido a versión de... Aí xa no mes de maio? Sí, sí, por maio. Aí, maio, xuño, como de vacas fixera a Modiño, que pues, bonita, por certo, que tamén está moi boa. Sí, moi bonita. Moi bonita. Pois, no grupo dixo, teníamos que fazer algo, pero nadie se puña así en serio. Hasta que, bueno, se me puxo a mí unha tarde a decir, hai que discurrir algo e empezar. Despois, a partir da letra... Como a letra que fixeste na tua letra, sí, toda? A datei, sí, no? A música, despois, bueno, outra tarde, adaptamos en la parte musical, ca letra, porque claro, había cousas que había que pulir. E de aí xa surdiu a idea do vídeo. A idea do vídeo podía ser un ensayo, poñelo así, pero xa empezas a idea de por que non facemos o castelo, por que non facemos... A cousa foi xe... Pois como do foi, empezaron 8 e somos 40. Exacto, empezaba a cousa como un videoclip para internet, acabou os cañones de Navarone, porque é espectacular. Aí é un helicóptero ou é un dron? É un dron. É un dron, non? Sí. As primeiras imaxes, bueno, o castelo é espectacular como está, un monumento tremendo dali de Maceda que ben loce, ademais, sí, aí é un dron, non? Sí, era un dron e tuvemos a sorte de que eses días de rodaxe faía moi bo tempo, porque xa se ve, tuvemos que programar un día para ir todos e convocar a toda a xente. Entón, aí xa corres o risco de que se fai malo, se fai nublado, e tuvemos a sorte de ter demasiada luz, incluso se retrasou un pouco a rodaxe hasta que baixara o sol. Pero, Tito, son xente que ademais teñe moito cariño a agrupación, está claro, porque hoxendía xuntar 10 para un ensayo de unha auténtica aventura, aí hai máis de 40 persoas. Cantos músicos pode haber aí? Dices no vídeo... No vídeo. Ah, no vídeo... No vídeo hai sobre 100 personas. Sobre 100 persoas, é dicir, os 40 da agrupación, ou case, máis outras persoas, máis de Maceda, veciños. Sí, é moito que dice aquí o compañero que non pudimos avisar a moita xente porque tampouco había... Non se enfadou, pero se dice, ai, como non me avisaron? Pero case, non me chegou a min o recado. Pero habrá máis. Habrá máis vídeos. Habrá outro. Xa tedes máis ideas? Sí, sí. Isto leva 7.000, 8.000 visitas en YouTube, e cando colguemos nós xa verás como vais a expandir máis, e seguramente os vexa moita máis xente. Xa estades, podesme contar algo ou eso é xa para... Sí, podemos adiantar, sí, o San Benitín, unha canción nosa que ten moito éxito. Sí. Fixemos este verán unha actuación Maceda e foi o punto final, a guinda do concerto, e como todo o mundo respondeu no concerto tamén, faremos un vídeo, bueno, ao longo do ano que ven. Quere, a partir da primavera. Algo así, ou mellor, non?
por lo menos vamos a implicar más gente. Los costes de producción vai ser mayor. Y pero conseguimos, y a directiva do Fuelle me da carta blanca como me deu para este, sí que faremos otro vídeo. Bueno, a ver, hay que decir varias cosas claras. En primer lugar, vos son todos músicos, de formación, eso sí. Está bastante claro, muy claro, pero que son músicos aficionados, casi todos, ¿no? Sí, bueno. Hay de todo ahí, hay de todas las profesiones, de todos los Fuelle. La agrupación en sí pertenecen todos a Escuela Municipal de Música de Maceda, entonces, pues bueno, durante el año, pues cada uno tenga sus clases. Está oseu, ¿no? O que no sí, es claro. Profesor. Después, pues bueno, cada uno vaya aprendiendo a esas canciones durante el año y tal. Tenemos dos días a semana para ensayar, vais perfeccionando cosillas, siente aficionada, porque quitando 4 o 5, el resto son aficionados. Ajá. Pero bueno. Que tengan sus trabajos, su vida. No te quiero decir, esto es un proyecto, digamos, de aficionados, de músicos aficionados. Sí, sí, ¿no? Sí. Lo importante también es juntar a comarca de Maceda, que son varios concellos. Pero ¿cuántos quedan? ¿Cantos quedan que no tenían familia? No se fue en Maceda. Hay gente de Esgos, hay gente de Baños de Molga, Monte de Rabo. También dos de fuera. Sí, sí, voy a decir todos para que. Di, que después de Rabo, Vilar de Barrio, Xunquera de Espadanedo y Paderna de Allariz. Y claro, eso fai un. Son varios ayuntamientos. Son muchos consejos de la comarca y fai muita piña. Sí, sí, sí. Además, tenés una cara muy bonita también, que es la cara solidaria, ¿no? Sí. Los proyectos siempre, los do Fuelle, tienen esa vertente, o por lo menos así lo pensades. Nos involucramos mucho con las residencias de ancianos que tenemos allí en los concellos limítrofes. Entonces, durante las Navidades, pues, llevamos ya música para alegrar y un ratiño a gente mayor, y la verdad que lo agradecen mucho. Hombre, que no lo van a agradecer, tanto que sí, además viendo dos vecinos, ¿no? Sí, sí, sí. Pues actos solidarios, pues bueno, yo creo que es un dos fins de la asociación de estar con tema solidario. Bueno, tenés ahora, en breve, una actuación que podremos ver todos, porque dentro de la tele. Sí. O día 27 tienes que estar en el lugar. Íbamos a ir al lugar. Con esta canción también. Pues sí, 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 sí. O vos en lugar ya, bueno, vos por lugar ya pasaste. Por lugar ya pasaste. ¿No? Sí, ya pasaste. Bueno, ¿no? Sí. Vimos, si no me equivoco, con María del Monte, estaba del día. Sí, ¿no? Sí. O día de empanada de María del Monte, cantamos el paso del Lourido, que también trae esa canción. Esa canción deu pé a letra da canción, cantamos ao Lourido e ao San Benitivo. Bueno, e dentro dos do Fuelle, tamén a cousa tamén que é moi bonita, aquí é todo moi bonito, moi fermoso, por esta mezcolanza que hai, por esta implicación que hai o pueblo, pero que tamén hai xente de todas as idades, non? Sí, pois temos desde o máis pequeno que ten 16 anos, que é Iago, saxofonista, hasta o máis maior que ten 80 anos. ¿Quién es? Señor Pepe. Y tengo 80 años, pero tengo una vitalidad como de 60. La verdad que aporta mucha alegría al grupo. Mucha alegría. Yo me puse muy ilusionada. Muy ilusionada. Y la verdad que, bueno, desde ahí, pues 40, 50 años, 60, hasta varias edades. Por todo por lo medio. A media creo que está entre 50 y 60, más o menos. Entre 50 y 60, que buscan todas las semanas un oco para ensayar dos días y preparar los repertorios. Tenemos de todo en la asociación. Tenemos desde gardas civiles a barrenderos, funcionarios, hay de todo. Bueno, esto compartimos a música por las tardes, ensayamos. A xente, a verdad, que creamos ilusión. Pois, de verdade que é un proxecto moi bonito, moi bonito. A imitar en moitos lugares, en todo caso, porque máis xente de Maceda non coñan o castelo, estaban ali todos, todos metidos. Algún quedou fora, que se me enfadou. E algún que se enfadou, porque... Pero bueno, mandamos un saúdo para a seguinte. A seguinte están todos. Como se di, vai chupar cámara, eso é dicir. Moitísimas grazas aos dos, norabor, nos Fuelle. Longa vida, o 27 vémonos en lugar, En lugar. Vale, pois ata o 27, moitas grazas. Nos deixámolos agora, deixamos este treito da revista, enseguida volvemos con outro, uns minutos de publicidade, enseguida volvemos.